parece que está feito, pero falta que se peche de todo. A chegada de Aguate a Coruña puede ser cuestión de horas, e polo tanto a marcha de Munitis o Racín tamén. Pero o cántabro non descoida a súa posta a punto e segue traballando na Coruña, digan o que digan os demais. Como se non fose con el, Pedro Munitis segue a adestrarse en Abegondo a pesares do consello do presidente de que non o fixera. O cántabro protagoniza o derradeiro capítulo deste excéntrico culebrón. Aguate con pé medio na Coruña, Rubén e Momo coas maletas feitas, e sen calzar as botas por precaución, e Munitis erre que erre está feito, pero ata que non firme, non deixará de vestir a branco azul. O lado, pero a marxe disto, o plantel que prepara xa o Teresa Herrera desta fin de semana. La Teresa Herrera, yo la conozco, es muy conocida. Este es un gran torneo para jugar y también para ir conociendo. Aparte vamos a jugar con equipos muy duros que todavía no hemos jugado, ¿no? Stoyanov debe pensar máis na torre que no torneo, unha torre pola que dificilmente loitarán os dous cameruneses a proba co equipo. En Vigo a imaxe deixou nola Perera. Despois de tres semanas...